O Concello de Poio súmase por cuarto ano consecutivo á campaña En Negro contra as Violencias, unha iniciativa marcada no Día Internacional contra a Violencia e que ten como obxectivo sensibilizar e concienciar a toda a cidadanía. A día de hoxe temos 193 establecementos de todo o Poio que se sumaron xa á campaña, que contan co cartel nos seus locais de espazo libre de violencias machistas e que durante os días do 18 ao 25 de novembro van a contribuir facendo visible que a cidadanía de Poio no seu conxunto rexeita e está unánimamente en contra de calquera tipo de violencia contra as mulleres, que no que consiste realmente esta campaña. A campaña comezará o vindeiro día 18 e prolongarase ata o día 27. Ademais da visibilización en redes sociais, o Concello de Poio céntrase este ano na educación. As técnicas do CIM van a subir ao IES de Poio a levar a cabo uns obradoiros que van a ir dirixidos este ano a cuarto da ESO sobre prevención, detección e actuación ante a violencia de xénero. Son uns obradoiros elaborados e levados a cabo polo CIM de Poio. O Concello de Poio celebrará tamén este ano unha andaina. Esta levarase a cabo o día 24, con saídas de da mañá no Bosque das Mulleres en Lourido e con chegada sobre as 12 na Praza da Chousa. Ali o obxectivo é crear unha inmensa marea negra. Contamos con que a xente xa vai tendo camisetas de outros anos, cada ano se van facendo máis e unha das maneiras é, a través da andaina, a xente que participe, distribuir entre toda a cidadanía para que todos podamos contar coa camiseta. A programación enmarcada no Día Internacional contra a Violencia continuará o día 25 cun minuto de silencio de toda a corporación municipal e tamén o día 26 cunha moción que será presentada no Pleno. Celebramos esta mañán a xuntanza para consensuar un texto único, porque o que estamos de acordo os 4 grupos políticos da corporación é que é unha cuestión capital a loita contra a violencia e que é unha cuestión que ten que estar por riba das siglas e das cores políticas, por suposto. Para rematar esta campaña, o Concello celebrará unha mesa local de violencia de xénero o día 27 e tamén participará o día 28 nunha charla a cargo da Secretaría Xeral de Igualdade sobre agresións e violencia sexual.